Un operario forestal resultou ferido tras caer por un desnivel de 15 metros en Chantada. Estaba a limpar a maleza da beiravía que comunica a estrada da vila ata os Peares. Traballaban nesta zona de Bancais, na beiravía da estrada local entre Chantada e os Peares. Estaban rozando cando o terreo cedeu e o bombeiro caeu. Precipitouse a unha altura duns 15 metros. Marchou unha parte do terreno onde estaba e había esvarado e caído nunha zona a distinto nivel e había sufrido un pouco na caída. Foron os compañeiros da cuadrilla os primeiros en atendelo e xa viron que non podían sacalo. Na zona hai unha forte pendente con socalcos e o terreo estaba húmido e esvaradío. O que fixemos é baixar unha camilla de rescate e mediante unha corda que nos valeu de aseguramento izado, pois o sacamos hacia a carretera onde xa foi estabilizado mellor. Fixeron falta todas as mans, as dos compañeiros, os 5 bombeiros desprazados e a Garda Civil. O ferido tiña múltiples contusións. Entendo que ao ceder o terreno que se abalanzou ou se botou para atrás, pero bueno, el foi parar aos árboles, entonces o golpe foi nunha pequena distancia, pero sí que dixo que levaron un golpe contra o matorral, entonces case seguro que caeu de cabeza. O home trasladaron ao hospital e tras pasar unhas horas en observación foi dado de alta.